Colámonos no estudio de Xaquín Marín para descubrir o seu último traballo de literatura infantil. Este é un proxecto que teño agora entre mans, que sería un libro para nenos, que se chamaría Tartarugas. Esta sería unha doble páxina, ou seja, que o libro doblaría así. Pues sería unha especie de macro viñetas donde se dixera algún comentario humorístico por parte da tartaruga ou dos animais que aparezan. Pero o teléfono interrumpe a explicación, chamando o periódico para pedirlle unha viñeta sobre a nova lei de tráfico. Con Escuadra e Cartabón, Xaquín toma medidas mentres vai pensando no chiste. Pues no normal, que nun par de horas o debuxo deberá estar listo. Comenzan os primeiros tratos. Ti, en certa maneira, tratas de facer algo que non fixera ninguén, pero sempre tes un montón de influencias, tanto gráficas como no texto. Estou seguro que a 10 humoristas lle deis un tema determinado e 5 sacan o mesmo, ¿no? O moi parecido. Por iso non é demasiado partidario desta fórmula de debuxo a carta. Prefire pintar o seu aire, como fixo sempre dende o ano 71, no que debutou cunha serie famosa, Os pés de Xaquín Marín. Normalmente non digo que en EOP nin que nos somos de baixo, polo tanto, SP existe sempre. De velocidade. Neste caso, para poñerse de lado dos conductores, aínda que el non o fose nunca. Eu vou dicir que mira si mellorou das multas, que agora xa non te teñen nin que parar. Todo o contrario, non? Pero se por algo se coñece a Xaquín Marín e polas súas personaxes. Para simbolizar a vida de aldea, creou aí un par de décadas a Gaspariño, un neno pobre con pucha pero sen zapatos que durante anos tivo viñeta diaria no Ideal Gallego. Gaspariño foi casi o... cando empecé o primeiro personaxe que fixen. Entón eu pretendía que un neno dixera cousas que non lle permitían dicir os maiores. Colou bastante, non? Unha época difícil. Entón, pues, un personaxe como que me identificaba bastante. Chegou a modernidade, foise Gaspariño e apareceu Tonecho, un rapaz de barrio pensado para nenos. Mientras que en Gaspariño un dos problemas principais era a emigración, porque en aquel tempo era a emigración un dos problemas gordos, os de Tonecho non son os mesmos, poden ser o espacio, os xoguetes, os superhéroes. Con ou sen personaxe propia, Xaquín Marín leva asinadas máis de 200 exposicións. A lista de publicacións cos que colaborou é interminable. Dende Hermano Lobo a Codorriz ata Pueblo, Diario 16 ou La Voz de Galicia. No ano 84 inventou o Museo do Humor de Fene, onde expoñen os clásicos galegos. Tecao, que é o primeiro humorista gráfico de Galicia, tal como entendemos agora os humoristas gráficos, ¿no? Que era de Cervo, de Lugo. Castelao sería o máis importante, seguramente. E humoristas de todo o mundo, tiras de Forges, Gila, Chumichúmez, Mingote. Hai unha frase de un humorista portugués que se chamaba Leal da Cámara que decía que o humorista se senta á beira do camiño e mira como transcurre a vida. É algo así, é poñerse no lado peor para ver o lado malo como se fora bom.